Hola, son Alberto y volvemos un día máis ca sección Non se estresen. Como estamos no verán, fai calorillo e este tipo de cousas, e hai mogollón de festas e de festivales, esta semana decidimos que íbamos a gravar un vídeo sobre a violencia sexual. Como xa explicamos nun vídeo anterior, que no que falamos sobre as diferencias entre a sexualidade feminina e masculina, pola nosa educación, temos diferencias no que nos gusta, a mulleres e a homens. A sexualidade masculina caracterízase por ter moi naturalizada a muller como un obxecto sexual. Es decir, tú tienes que hacer lo que yo te diga porque yo quiero. Esto é o que se coñece como violencia sexual. O que vedes aquí na foto, ¿sí? Bueno, a grosso modo, xa sabedes como son as miñas definicións, la coincidencia con la realidad es pura ficción. A OMS, en 2002, definiu a violencia sexual como, bueno, manter relacións sexuales ou intentar mantelas, facer comentarios ou insinuacións que non son desexados pola outra persona. E poden ser tanto no ámbito privado como no ámbito público e non importa a relación que teña o agresor coa víctima. Non ten por que ser parella ou esparella. Rapazas do mundo, que liguedes non quere decir que teñades que ter relacións sexuales. Vos tedes dereitos sexuales e reproductivos. A persona coa que ligastes ten que respetar a vosa decisión. E como falamos na definición de antes, a violencia sexual dase no ámbito público, pero tamén no ámbito privado, na casa, é dicir, dentro do matrimonio. Aquí é onde temos que falar do mito da briga conyugal, na que se poñen por riba sempre os intereses sexuais do home polo cos da muller. Aí empezan os chistes como me dura la cabeza, claro, hoy estás cansada de trabajar e este tipo de cousas que temos que cortar de raíz. Isto é algo que se ve genial nun corto moi breve que se chama Je suis ordinaire, no que vos deixaremos o enlace máis abaixo. Bueno, e por último, neste vídeo vou a falar dos datos, vou vos a baixar un mogollón a moral. Eu sinto, pero os datos son o que son. Ata 2017, viñase producindo unha violación cada 8 horas en España. Que quere decir eso? Que 4 mulleres eran violadas o día. Lexos de mellorar o problema, a partir de 2017 empeora. Nos primeiros 9 meses de 2017, subiron un 11,3% as violacións, situándose en 1.054 casos conocidos. Sí, xa sei que é flipante, pero é o que hai. Que quere dicir isto? Que se dá unha violación cada 6 horas. 4 mulleres son violadas ao día. E, bueno, como a sentencia da manada non axudou un carallo, no primeiro trimestre de 2018 as violacións aumentaron un 28,4%. Sí, nunha sociedade supostamente desenvolvida, cada ano hai máis violacións. E o peor de todo non é eso. Xa sei que vos estou abarcando o día, pero o peor de todo é que as asociacións din que as denuncias que se fan de violación son un porcentaje mínimo das que realmente hai. Así que imaginademos cantos casos pode haber solamente en España. Espero que este vídeo vos servise para algo. Se vos molou, dade a like. Se tedes alguna pregunta, deixade abaixo nos comentarios. E se vos gusta o que facemos, suscribídevos e dade a campanilla.